O Partido Popular de Poio ten claro cal é o seu obxectivo neste curso político, tentar levar a cabo o seu programa electoral. Un programa que foi o máis votado nas pasadas eleccións municipais e que está centrado en tres ideas principais. A primeira, a transparencia, unha medida que, segundo os populares, non se está levando á práctica no goberno local. Si collemos os informes que emitían anteriormente os técnicos e se os collemos a día de hoxe, din exactamente o mesmo. Se incumplen os procesos á hora de facer contratacións, os reparos son os mesmos, porque é corta e pega dos propios técnicos do que se decía antes da toma de posesión dos tres alcaldes do que se di agora, e, sobre todo, entendemos que están levando a cabo pois un goberno bastante sectario. A día de hoxe hai un malestar moi importante en distintos colectivos do Concello, son incapaces de explicar como se fan os repartos para darlle a uns sí, a outros no, a uns baixarlle e a outros subirlle. Logo, creemos que o único que cambiou é que antes tiñamos 2 alcaldes e agora temos 3. A segunda proposta dos populares ten que ver coa PO 308. Ángel Moldes pedirá ao goberno municipal que dé a continuidade á saída que a Xunta de Galicia está a facer na parroquia de Rasó. Ese vial se está construindo por parte da Xunta e queda simplemente un vial de menos de 60 metros que sería facer a conexión con este vial que está facendo a Xunta, que depende do Concello, que a día de hoxe non se está levando a cabo. Por eso levamos esa moción para que de forma inmediata se habilite unha partida para poder executar esta obra e así de forma conxunta, cando termine as obras a Xunta de Galicia, tamén terminaran as obras o Concello de Poio e así nun conxunto que os veciños poideran disfrutar dunha demanda histórica que é ter unha saída e unha entrada a Rasó pois acorde con número de veciños e con número sobre todo de visitantes que teñen no Brán. Dentro das propostas do Partido Popular destaca tamén a reducción do IBI. Ángel Moldes pedirá ao goberno local que baixe os impostos do 0,47% ao 0,43%. A nosa proposta é moi real. Se quixéramos facer demagoxia, en vez de pedir unha baixada do 0,47 ao 0,43, pediríamos o mínimo, que sería o 0,40. Pero nós entendemos que hai que ser coherentes e realistas. Logo, nós o único que lle pedimos é unha rebaixa que é o cálculo do incremento que ten o Concello. Que conseguimos con isto? Que os veciños recuperen o que están pagando a maiores e que o Concello non deixe de ingresar o que se viña ingresando anteriormente. Logo, así, nadie perdería. Con todas estas propostas, os populares queren poñer o foco en Avante Poio. O portavoz do Grupo Municipal recorda que Silvia Díaz segue tendo a chave para que todas estas medidas, que segundo el son as que máis benefician aos veciños, se executen. Ela é a culpable ou non de que se produzcan cousas. Nós sabemos que o Partido Popular, o seu programa, o seu equipo, é a esperanza de cambio dos veciños de Poio. Pero ela vai a ser a que decida que lugar quere ocupar. Por un lado, o seu voto pode axudar a culminar as obras na PO 308, a que os veciños de Poio poidan ter unha transparencia real, non de boquilla, como en este caso o que eles decían na campaña electoral, e por outro lado, esa baixada de impostos que sería real. E todo vai a depender do voto que faga Avante Poio. Co obxectivo de que o seu programa se leve á práctica, Ángel Moldes pedirá reunirse con Silvia Díaz para explicarlle todas as súas propostas e para pedirlle que sea coherente con todo o que prometeu aos veciños durante a pasada campaña electoral.